Están por todas partes, nas trampas pequenas e nas trampas grandes, no chan, no teito, nas mesas, nas ventás, na roupa tendida e ata nas reixas do aire acondicionado. Como se dunha praga bíblica se tratase, hai máis dun lustro que a veciñanza de Tomiño sofre unha invasión de moscas que se acrecenta cada vez que sobe a temperatura. Así nos lo contaban no termómetro o verán pasado. É moi estresante. Estamos a comer moscas por encima da comida. Estamos a facer unha churrascada, non podemos invitar nin a invitados, nin facer unha churrascada, nin nada. Todo moscas por todos lados. Unha invasión que tamén afecta a actividade económica dos seus negocios. Temos un pouco a porta do establecimiento abierta, temos que facer unha churrascada, nin nada. Todo moscas por todos lados. Convertendo a súa vida nunha batalla noxenta en calquera época do ano. O día a día é un inferno total, porque é verán e inverno. O sea, non podes cociñar, non podes poñer un plato na mesa. O que lles fai incluso pensar en vender a súa vivenda. Porque incluso hai personas que están pensando en vender as casas e marcharse fora daqui, e iso é moi triste. Os máis vellos do lugar aseguran que non recordan nada semellante e piden ás autoridades que tomen medidas urxentes. As autoridades teñen que tomar máis medidas con estes temas porque xa levamos anos sufrindo isto. Conseguirán acabar con estes insectos dunha vez ou rematará antes a paciencia dos veciños? Claro, coa suba das temperaturas de seguro que xa notaron pois un aumento da súa presenza, pero hoxe preguntámonos de onde veñen as moscas. Durante séculos houbo moitas teorías. Na antigüidade, a xente cría niso da xeración espontánea, que xurdían da nada, de restos de sucidade ou de carne podre, pero co paso do tempo, a ciencia acabou demostrando pois, que non aparecían por arte de maxia e que esta idea non era de todo certa. As moscas chegan, poñen as súas larvas, unhas larvas que co paso do tempo convertiránse en adultas, pero que son especialistas en dúas cousas: en elixir o lugar óptimo para completar o seu ciclo de vida, é dicir, para asegurarse que van vir novas xeracións de moscas, e son especialistas en buscar o lugar óptimo onde haxa alimento para as súas crías. Por iso, son un reclamo para elas os restos de comida, a froita moi madura, as bolsas de lixo aberta, a humidade, téñano moi en conta, porque xa viron, estamos ás portas do verán, quedan menos de 10 días, e os veciños da Morín, na parroquia de Tomiño, na provincia de Pontevedra, volven padecer un ano máis, e xa van 5, a súa invasión. Óscar. 5 anos, Bernardo, que xa se están facendo moi longos. Estamos aquí cunha representación destes veciños aquí da zona que están completamente fartos porque aquí é que nin en inverno paran de chegar as moscas, Marta. Pois non, en inverno sempre hai moscas, as temperaturas como non son tan baixas, as moscas xa non desaparecen no inverno. E despois, cando hai unha subida de temperaturas e tal, xa hai unha eclosión de moscas, xa en marzo, en abril, da igual. E agora que empezan as altas temperaturas xa do verán, estades tremendo porque xa estades recollendo moitísimas moscas. Todos os días, non podes abrir as ventanas, non podes abrir as portas, nada, é imposible. E co calor, nada, non podemos abrir as ventanas ni nada. Isto na zona de Amorín, pero tamén na zona de Carregal está un veciño aquí, Paco, que me contabas que non podedes dar nin a papilla ao neno. Efectivamente, yo creo que la gravedad de todo, más allá de lo que es la molestia, es la cuestión higiénica. Porque le queríamos dar la comida al bebé, a la niña, y le caían las moscas, literalmente le caían las moscas. En la cucharada iba mosca, era casi imposible comer ella y comer nosotros, claro. Y esa era la convivencia en el día a día. A convivencia do día a día de estar sempre comendo e tendo as moscas. Mirade, compañeiros, porque que temos aquí as tiras que sacan, por exemplo, daqui do negocio, Julia. Esta unha da tiras que tiñas aquí no negocio cun montón de moscas. Sí, moitas moscas todos os días, é unha invasión. Isto é terrorífico. Unha invasión que recollen no recolledor da escoba, que estades todo o día enchendo a tope, Celia. Enchendo. E o máis triste é que temos casi todos churrasqueiras de jardín que ora no verán podíanse aproveitar para comer fora ou cociñar fora, facer un churrasco. Non podemos, porque por ou a carne no asador e ter que escapar para dentro a casa. É que non te podes sentar a comer nada. Contábasme incluso ás 7 da mañán a casa. Incluso cando estás cociñando dicías, claro, non podo abrir a ventana se estou facendo peixe que cheira todo. Cheira, pero hai que deixar cheirar porque senón invaden as moscas. É que non podes facer nada. E cando entras pola porta da casa para dentro, mira para atrás porque veñen pegadas a ti,
E tens que cerrar xa a porta, senón xa se te colan. Claro, dicíame aquí, están dicindo os veciños o noxo que sinten todos os días porque mirade que son centos e centos de moscas as que teden que quitar de aquí e de momento o que non teñen é unha solución e iso é o que pedides, unha solución é que vos miren este problema canto antes. Home, claro, sabemos que as cousas non se fan rápido, pero non se mira. Levamos 5 anos e non se mira moito cambio. Daquela 5 anos seguen esperando e agardamos, compañeiros, que despois de 5 anos e agora que veñen as altas temperaturas e que temos moscas por todas partes, que vai aminorando un pouco este problema.